Desde o Grupo Municipal do BNG, xunto coa Marea Atlántica, vimos de pedirlle ao concelleiro Villoslada que convoque dunha vez a mesa de traballo cos veciños e as veciñas de Elviña para desafectalas do parque ofimático. O concelleiro de Urbanismo comprometeuse nos plenos de xullo e de setembro a convocar esa mesa de traballo antes de que finalizase este mes. Como vemos que non se concreta, non se efectiviza este compromiso do concelleiro, desde o BNG e desde a Marea Atlántica vimos de rexistrar un escrito no que solicitamos a convocatoria desa mesa de traballo para o vindeiro 29 de setembro. No caso de que esa data evidentemente non lle acaia ben ao concelleiro, estamos dispostos a que sexa noutra data, pero iso sí, antes de que finalice o mes de setembro, para que así se cumpra co compromiso que adquiriu coas veciñas e os veciños de Elviña, que xa non poden máis, que necesitan que o goberno municipal se poña mans á obra para darlle solución á solución urbanística que precisan.